aniversario de Fontes. Bravo. Boas tardes a todos. A Asociación Cultural das PES foi fundada por un grupo de amigos a finais do ano 2009 en Vigo. Os seus componentes posuímos unha importante trayectoria no eido do folclórico e unidos non só pola amizade, senón tamén por compartir as mesmas lideranzas basadas na investigación, recuperación e conservación das nosas tradicións, decidimos levar a cabo este interesante proxecto. Entre as PES, fundamentamos o noso traballo na recollida de campo e na recuperación etnográfica.